Benvidos a un novo podcast do CEIP Plurilingüe San Clemente de Cesar. Radio Clementina, Radio Clementina. A túa radio na túa escola. Bos días, clementinos e clementinas. Aquí estamos de novo camiñando pola vía 19. Hoxe imos explicarvos a orixe do mes de xuño. Na antiga Roma, xuño era o cuarto mes do calendario. Agora ocupa a sexta posición no calendario actual. O nome de xuño provén da deusa Xuno, a protectora da natureza e dos matrimonios. Outras teorías tamén din que o mes de xuño está dedicado aos mozos. Os primeiros días deste mes os povos celebraban todo tipo de festas na honra desta deusa. Facían sacrificios, bailes e outras celebracións. O mes de xuño represéntase cunha moza espida que sinala cun dedo un reloxo de sol para indicar que o sol comeza a poñerse. E na outra man ten unha antorcha como símbolo das cores do verán. Durante este mes realizábase un sacrificio no Monte Celio en honor á deusa Carna, en nome da liberdade. Esta deusa era considerada a protectora dos órganos vitais e a creadora da vida humana. E sucedía un acontecemento moi importante nos ceos de Roma, o solsticio de verán, coñecido actualmente como Noite de San Xoán. Esperamos que aprenderades moito sobre o mes de xuño, escoitando o noso podcast. Moitas grazas por escoitarnos e lembrade que podedes atopar outros episodios de Camiñando pola vía 19 buscando na nosa canle de YouTube, CEIP San Clemente de Cesar. En Radio Clementina. A túa radio na túa escola. Radio Clementina, Radio Clementina. A túa radio na túa escola.